vamos a aproveitar, entonces. Que tal? Bos días, grazas por asistir a esta rolda de prensa de presentación da Xornada de Marea sobre financiamento local. Como saben, para nós, para o espacio político de En Marea, que se nutre dunha forma esencial do traballo das mareas municipais, o que pasa nos concellos é moi importante. Tan importante é que nos fiamos unha parte importante da nosa loita social, da nosa loita pola xustiza social, a un traballo que facemos diariamente nos concellos. Pois ben, temos un problema... Moitas gracias. Temos un problema nos concellos do noso país e é a falta de financiamento para poder realizar as políticas públicas ás que nos comprometemos socialmente. Temos un sistema de financiamento inxusto, un sistema de financiamento que non contempla as necesidades que ten o noso país, que non contempla o asentamento territorial da poboación en Galicia e que non ten en conta a distribución e as características da nosa poboación. Vou dar simplemente 3 datos que van ilustrar a situación que nestes momentos se dá no Estado español. Os ingresos fiscais en Galicia, nos concellos galegos, para os concellos da Comunidade Autónoma de Galicia representan únicamente o 70% da media estatal. É dicir, acadan aproximadamente os 448 euros, estamos 30 puntos por debaixo da media, cando a media de ingresos fiscais por habitante son 157 euros por riba desta cantidade que lles acabo de decir. Por lo tanto, 448 euros de ingreso medio nos concellos galegos, unha diferencia de 157 euros con relación á media estatal. Isto en canto aos ingresos fiscais. A partir de aquí, o ingreso medio por habitante en Galicia por cada municipio acada os 843 euros, mentres que a media española son 1.069 euros. É dicir, hai un diferencial de ingreso medio por habitante de 226 euros de media, coa media española. Claro, isto que significa? Significa que con un sistema de financiamento local como que temos hoxe en día, dispoñemos de moitos menos recursos que os concellos do conxunto do Estado para facer as mesmas políticas e para atender as mesmas competencias. Todos os concellos do Estado teñen as mesmas competencias asumidas como consecuencia da aplicación da Lei de Bases de Réximen Local. Temos que atender os mesmos servicios, pero temos un 30% menos de recursos. En que se traduce isto? En gasto medio municipal por habitante. Este ranking son os últimos datos facilitados polo Ministerio de Facenda. Galicia ocupa, xunto con Murcia, a peor posición. Dou datos concretos do Ministerio de Facenda. Mentres a media do gasto do conxunto de España sitúase nos 966 euros, a media en Galicia de dito gasto medio municipal é de 783 euros. Desta maneira, cada galego recibe un gasto que resulta 183 euros menor que a media. Claro, cal é a consecuencia de todo isto? Unha considerable falta de equidade, e é que nos concellos galegos as mareas do cambio ou calquera forza política que teña a responsabilidade de gobernar non ten recursos suficientes para poder atender as competencias que ten asignadas. Ben, cal son as causas desta situación de infrafinanciamento local na nosa comunidade autónoma? Pois hai unha causa que é a principal caracterizadora desta falta de equidade do sistema, e é que a forma de asentamento da poboación galega nos concellos non está contemplada dentro do sistema de participación nos ingresos do Estado. Non se recolle ningunha fórmula específica para ter en conta nin a dispersión poboacional, nin outras variables que son consustanciais á nosa pirámide poboacional neste momento. Neste momento, o sistema de financiamento local o que prevé naqueles casos de concellos despoboados e que están perdendo poboación constantemente, como sucede prácticamente no 90% dos concellos de Galicia, que esa pérdida de poboación non se contempla nun sistema que se basea fundamentalmente na propia poboación e non na dispersión desa poboación dentro do territorio. E a única compensación que hai interna son factores como o esforzo fiscal. Claro, se tú tes pouca poboación e ademais a tes dispersa, a única forma na que a participación dos ingresos do Estado axuda a nivelar eso sería a capacidade tributaria da xente que vive nese concello.
Iso é un sistema, claro, absolutamente injusto, porque nunha estrutura piramidal da pirámide poboacional como a nosa, onde temos moita poboación envellecida en moitos concellos, a súa capacidade tributaria é inferior e, polo tanto, ao ser inferior tamén é o financiamento da propia corporación local. Isto métenos nun círculo vicioso que dá lugar a que, canto máis dispersa, canto máis avellentada a poboación, como non hai ningún mecanismo de corrección, o sistema de participación de ingresos estatais redúcese, cae vertixinosamente e iso dá lugar a que non se podan prestar os servicios establecidos na propia Lei de Bases de Réximen Local. A pérdida de servicios, a incapacidade de prestar servicios, a súa vez, desincentiva para que a xente moza, que a xente que está en idade de producir, en idade de xerar oportunidades laborais e en idade de reproducirse, se queden neses concellos, precisamente por falta de servicios. E esa emigración da poboación nova, a súa vez, fai caer aínda máis o sistema de ingresos pola forma na que está neste momento atribuído na Lei de Facendas Locais. Por lo tanto, un círculo vicioso no que co sistema actual é imposible saír. Por iso, desde Marea valoramos como moi necesario facer unha reflexión sobre o statu quo actual do réximen de financiamento local e lanzar unhas xornadas para promover propostas de solución a este sistema. Unha proposta de solución que necesariamente terá que ser multinivel, pero que principalmente se terá que dirixir a unha modificación do sistema de financiamento previsto a nivel estatal e unha maior implicación tamén na administración galega neste sentido. Pero tal e como está neste momento de distribución competencial, que é unha relación directa entre o Estado e as corporacións locais, é necesario acudir a unha reforma do sistema de financiamento e concretamente na participación dos ingresos do Estado para garantir que se teñen en conta esta serie de factores, algo que a día de hoxe non sucede. Ben, sobre a forma concreta de articular esta solución será do que falaremos na xornada de financiamento de mañán e de feito é do que levamos falando xa varias semanas e seguiremos falando varias semanas hasta acadar unha solución que será o que despois constitúa a posición política de Marea sobre financiamento local. Este momento que nos escollimos para falar de financiamento non é un momento casual. Nos lanzamos este debate cando xa estaban convocadas as eleccións municipais, pero agora mesmo, lanzadas unhas eleccións xerais, parecenos que o debate é aínda máis pertinente, porque a reforma da Lei de Bases de Réximen Local en relación ás competencias e a Lei de Facendas Locais son competencias de ámbito estatal e, polo tanto, é algo que nos xogamos tamén nas eleccións xerais. E quero poñer, polo tanto, en valor o papel realizado por Marea e por as mareas municipais durante os anos de xestión municipal a hora de facer achegas a un sistema que facemos non de oídas, sino tamén pola propia experiencia que temos en cidades e vilas nas que gobernamos. Agora o meu compañeiro Manuel Barbeitos davos conta de como vai consistir a dinámica de traballo da xornada de mañán. Moitas grazas. Bos días, gracias por estar aquí. A xornada de mañán está pensada centrada en dous temas, dous aspectos importantes que considerábamos e que señalaron Ana e Luís, que era centrarnos no que é a propia xestión, que os concellos son administracións públicas, por tanto teñen que gestionar fondos públicos, e o que é o tema do financiamento. Son como dúas parcelas que queremos abarcar. A primeira sería os desafíos que teñen os concellos de xestionar os seus propios recursos e a segunda son o tema dos problemas de financiamento e como se pensa, como en Marea pensamos que se deben resolver. Para ello, contamos ca presencia de xente con experiencia e tamén con expertos. Así, na primeira parte que vos decía que era que son enfrentar os desafíos que supón para os concellos a xestión orzamentaria. A idea é que os concellos en Marea xestionen ben, sean eficaces e rápidos dentro das presencias de recursos. Por iso contamos con unha persona que é María Xosé Veiga Buzán, que é técnica da administración local e ten experiencia na xestión directa de concellos. Entón, vamos a debatir como se poden, digamos, xestionar mellor, como conseguir xestionar eficazmente os recursos que teñen os concellos, inda que sean escasos. Despois haberá un coloquio e a idea é que os asistentes marchen con unha serie de ideas claras sobre os problemas e como afrontamos, sobre todo tendo en conta o papel que lle queremos dar aos concellos en temas de bienestar, servicios públicos, etc. Despois
Despois, na segunda parte, outra mesa, todos son mesas de traballo que se siguen con coloquios. O tedes aquí, e se queredes tamén vos dan aí un papeliño sobre isto. Digamos, entramos nas alternativas de financiamento municipal que correrá a cabo unha exposición de Severino Ramírez, que, aparte de ser creador asociado, ten moita experiencia, foi alcalde, conoce o tema e é que novas vías de financiamento se deben procurar para que os concellos deixen de ser administracións públicas fallidas e teñan ingresos suficientes para cumprir os seus objetivos, sobre todo por seus objetivos con respecto aos ciudadanos. Todas e cada unha das mesas verá despois con un coloquio dos asistentes e finalmente habrá unha mesa redonda onde se debatirá sobre estes dous temas. Na mesa redonda hai desde persoas, homes e mulleres con responsabilidades en concellos, Mónica Peralba, Marta Rey, que teñen cargos en concellos como Mondariz ou Vimianzo, por exemplo, Xosé Antón Jardón, que estuvo na Federación Galega de Municipios e Provincias, e Xaquín Álvarez Corbacho, que imagino que vos sona, que creo que un dos que foi catedrático de Facenda e un dos maiores expertos en financiamento local. Xa digo, queremos coller as parcelas, dous problemas centrales do financiamento, que son primeiro xestionar, é dicir, non nos vale só botar a culpa de que non hai recursos, senón que hai que demostrar que se saben xestionar adecuadamente os recursos. E unha segunda parte que é, digamos, máis política, que é reivindicar que os concellos teñan os recursos que precisan para financiar o que teñen, os compromisos que teñen como administración pública, e esperemos que, sobre todo, sean útiles para os compañeros asistentes e para a súa campaña electoral e a súa futura xestión como responsables. Moi ben, se queres que ampliemos algunhas